María Dona Petri é unha autora que se, bueno, que se adicou ao ensino en distintas universidades ata a súa xubilación e eh, saca a luz este veña campeón faite feminista en dez cómodos prazos e o dez cómodos prazos é porque é un libro moi sintético no que en, pues pois en dez prazos vai nos facer cambiar de idea en algunhas cousas, vai nos explicar en que podemos basarnos para mirar, para decidir unha cousa ou outra, e ao final incluso pois, trae cada un deses cómodos plazos, trae un, un pequeno cuestionario para ver se si realmente un entendeu ou non en que se basa este veña campeón. Eh, hai unha cousa que di ao final que eu creo que resume un pouco a súa intención e é, quero dicir que podes seguir como as ovellas ou facer o que realmente pensas que che convén. Así que con ilustracións de Monse Gutiérrez e da man de edicións embora, veña campeón, faite feminista en 10 cómodos prazos.